Fai un mes aproximadamente, un destos indigentes entrou na casa dun veciño aquí, a 2 metros pola ventana, vale? Ahora mesmo está, creo que, detenido. Nos, fai 2 semanas, tuvemos unha agresión a un cliente aquí, bueno, recriminándole porque non lle daba un pitillo, non sei que historia. Fai un mes tamén outra vez outra agresión deste mismo individuo, se plean entre eles, despois tens que ter cuidado coa comida da terraza porque se non estás olor presionan os clientes para queren de comer, as cuentas tens que ter cuidado se o cliente che deixa na terraza para que non che leven os cartos. Despois, en época de verano, mexan e fan todo aí, entonces un olor insoportable. De feito, moitas veces opino de que eu mismo non me sentiría na miña terraza do meu negocio. A situación pola presenza de persoas en teito na zona da Praza do Toural complícase. Hostaleiros e comerciantes están moi cansos da actitude e comportamento dos indixentes que cada día ocupan este espazo dos soportais da Rúa do Vilar. De feito, iniciaron unha recollida de sinaturas para pedir solucións. O malestar foi en aumento nas últimas horas coas declaracións da concelleira de Políticas Sociais, Concha Fernández, que considera que o entorno está a xerar odio aos pobres. A resposta pareceme un cachondeo. Así de claro, xo digo, ti non pode ser que esteas aí ocupando un puesto público que estás elegido, en teoría, por un determinado número de personas e digas que nós somos os culpables desta situación. Vale, esta situación está aquí. Tú, si estás aí sentada nun sofá, sea quen sea, nun sillón, cobrando, es porque en teoría tens cualidades para resolver estes problemas. Estes ou outros problemas. Polo tanto, ten que ser consecuente co que dixo, vale? Espero que haxa rectificacións pola súa parte, senón témolo falado, creo que vamos como establecer un comunicado de parte de todos e en resposta ás súas declaracións, pero me parece moi pouco cívico pola súa parte que diga que nós somos, padecemos a porofoi ou algo así, como que desde estamos a xente pobre cando son o primeiro en prestarmos servicios a todo ese tipo de xente, vale, pero chega un punto no que non compensa. Efectivamente, o colectivo de comerciantes hostaleiros están a preparar un comunicado de protesta. Esta mañá o ambiente estaba algo máis tranquilo debido á presenza da policía. Tanto a local como a nacional desprazaron efectivos a todo lugar.